Hoxe vamos a contarvos unhas noticias e un especial do 8 de marzo. Cineclube Entre Cortiñas. O xoves 12 ás 8 da tarde proxectarase Sorda, de Eva Libertad. O venres 20 ás 8 da tarde proxectarase Flores para Antonio, de Elena Molina e Isaki Lacuesta. As dúas películas son do 2025 e gañaron premios na última edición dos Goya. Por outra parte, o luns 9 de marzo, no auditorio, ás 12 menos cuarto, actuación da compañía Tropa de Trapo para todo o colexio, organizada dende o Concello. Unha proposta de narración oral e música en directo, con contos e cantos de mulleres de todas as idades, contando as súas historias, todas distintas e cada unha coa súa voz propia. Unha nena que trata de mediar nunha pelexa entre lagartos. Dúas mulleres que axudan a parir unha vaca. Unha nena pequena que salva o seu pai do esquecemento da morte. A historia de Kinshasa, a elefanta máis bella e sabia de África que aconsella e axuda a resolver os conflictos entre animais. O poder do amor e da memoria, a importancia do bo trato entre as persoas, a loita contra a violencia machista e a igualdade entre homes e mulleres, a resolución de conflictos mediante o diálogo, son algúns dos temas que imos atopar nesta proposta de contos e música da compañía Tropa de Trapo. Que ben o imos pasar! Agora, o Día Internacional da Muller, celebrado o 8 de marzo, é unha xornada global de loita e reivindicación pola igualdade real de xénero, os dereitos das mulleres e a erradicación da violencia machista. Conmemórase para recordar a loita histórica das mulleres traballadoras, reflexionar sobre os avances logrados e exixir a eliminación da brecha salarial e de xénero. Na segunda Conferencia Internacional das Mulleres Socialistas, realizada en Copenhague en 1910, Clara Zetkin propuxo e aprobouse a celebración do Día da Muller Traballadora, o 8 de marzo. As mulleres de Arousa tamén loitan polos seus dereitos. Imos contar dous exemplos, un que sucedeu hai máis de 3 décadas e outro máis recente. En agosto do ano 1989, 100 mulleres pecháronse na fábrica de Odosa para exixir os dereitos laborais que lles correspondían e denunciar os graves abusos que sofrían. Algunhas delas fixeron folga de fame. Traballaban horas e horas, pero non estaban dadas de alta na Seguridade Social. Moitas levaban traballando desde que eran nenas, sen dereitos, e se eran despedidas non poderían comprar a pensión de xubilación, polo que quedarían na pobreza absoluta. Toda a vila acabou por volcarse con elas. Levaron a súa loita ata o goberno autonómico e foron incansables aínda tendo todo en contra. Despois de 2 meses de loita, acadaron os seus obxectivos. Venceron. Todas as traballadoras quedaron protexidas e coas súas correspondentes pensións. Hai un documental que recolle este feito histórico na illa de Arousa. Chámase Doli, Doli, Doli coas conserveiras. Rexistro de traballo, dirixido por Uki Permui, con entrevistas a aquelas mulleres loitadoras. En 2016 nace Mullerasas de Arousa, un proxecto centrado en temas de interese para as mulleres locais. Ao longo dos anos converteuse nun espazo para discutir e formular propostas para modernizar a situación da muller na illa de Arousa, levando a cabo as accións importantes como a creación dunha mesa da muller, a elaboración de propostas para o primeiro Plan Municipal de Igualdade e a organización de marchas feministas o 8 de marzo de 2019. Iniciativas como esta axudan a fortalecer a igualdade de xénero e tamén promoven o cambio social. Ademais, proporcionan un lugar onde as mulleres poden expresar as súas inquedanzas e colaborar na creación de solucións para as súas necesidades. Dende aquí, mandamos un saúdo a todas as mulleres da Arousa, de Galicia e do mundo enteiro.